Punto sexto, moción do PP con motivo do día 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Perdón, onte na Comisión de Programación non estaba o propoñente da moción sétima do BNG por motivos persoais que non podía estar. Falouse de debatir conxuntamente a moción, o punto 6 e o sétimo, se así o considera o propoñente do punto sétimo, porque os propoñentes do punto 6 si estaban de acordo. Eu creo que non teñen nada a ver unha ca outra, nada máis que falan de 8 de marzo, o único punto común que teñen, co cual eu, podendo ser, preferiría debatilas por separado. Bueno, pois daquela debatímolas por separado. Daquela comenzamos co punto 6, señor secretario. Punto sexto, moción do PP con motivo do día 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. A incorporación das mulleres ao mercado laboral, a permanencia no emprego e as súas condicións de traballo aínda está lonxe de producirse en condicións de igualdade. As estatísticas seguen a revelar unha realidade desigual nas retribucións salariais, na promoción profesional, no acceso a sectores e ámbitos aínda fortemente masculinizados, así como tamén na presenza nas esferas de decisión. E a este escenario contribúe certamente a persistencia dos estereotipos de xénero, de aí que sexa preciso traballar en favor dun cambio cultural e de valores que modifiquen as actitudes e os roles que sustentan a desigualdade de xénero. Un dos grandes retos para os vindeiros anos é a conciliación da vida persoal, familiar e laboral e a corresponsabilidade no ámbito doméstico e familiar. A desigual repartición das responsabilidades familiares e das tarefas do fogar constitúe un dos principais obstáculos para que a participación, a permanencia e a promoción das mulleres na esfera laboral se produza de forma plena. A conciliación e a xestión de traballos e de tempos é un problema que debe ser resolto tanto por homes como por mulleres e debe ser facilitado e impulsado polas distintas administracións. As empresas introducen de xeito voluntario no seu ordenamento interno cada vez en maior medida plans de igualdade con apartados específicos dedicados ás medidas de conciliación. As medidas tanto de conciliación como de racionalización horaria teñen sen dúbida efectos moi positivos sobre a calidade do emprego e o benestar social. Está demostrado que as políticas de igualdade e nomeadamente as medidas de conciliación poden ser un importante alento ás políticas demográficas. Sen conciliación e corresponsabilidade non hai posibilidades de desenvolver políticas demográficas sustentables e realistas. Ademais, é fundamental seguir apoiando o liderado feminino e a presenza das mulleres en todas as esferas da sociedade, incluindo os postos de decisión e influencia, á vez que compre seguir traballando para derrubar os obstáculos que dificultan a incorporación en condicións de igualdade e a promoción profesional das mulleres en ámbitos como a ciencia, a cultura ou o mundo do deporte. Por último, non se pode esquecer que a manifestación máis cruel e inhumana da desigualdade existente entre mulleres e homes no mundo é a violencia de xénero. A eliminación da violencia contra as mulleres é un reto de toda a sociedade, unha tarefa conxunta que require unha actuación unitaria e a máxima coordinación, colaboración e cooperación. A execrable lacra que representan todas as formas de violencia contra as mulleres teñen que centrar todos os esforzos das distintas administracións. Así o exixe a sociedade no seu conxunto, xa que nesta materia só se conseguen avances se hai un compromiso integral desde todos os ámbitos para seguir impulsando na axenda como un asunto prioritario a loita contra todas as formas de violencia cara ás mulleres. Entendendo, pois, a impulsión do Pleno como órgano decisorio e tendo en conta o exposto con anterioridade, dende o Grupo do Partido Popular sometemos para a súa aprobación do Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. Instar ao Goberno do Estado a, primeiro, aprobación da Lei de Igualdade Salarial para rematar coa fenda salarial de xénero entre homes e mulleres neste ano 2019. Segundo, aprobación da Lei de Conciliación e Corresponsabilidade,
onde se teña en conta a racionalización horaria e favoreza a compatibilidade do traballo coa vida personal e familiar neste ano 2019. E terceiro, a aplicación e cumplimento de todas as medidas incluídas no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, cuxa competencia sexa estatal e con especial consideración aos cambios legislativos aprobados e recollidos no Pacto. E ao mesmo tempo, instar a Xunta de Galicia a fomentar, en colaboración coas entidades locais, dunha banda, medidas e programas de conciliación e corresponsabilidade, nos que se incorporen a perspectiva de xénero para fomentar a igualdade entre mulleres e homes, nos nenos e nenas participantes nestas actuacións. Doutra, impulsar os bancos de tempo, coa finalidade de facilitarlles ás persoas, especialmente aqueles que residan nun concello rural, a conciliación da súa vida persoal, familiar e laboral a través dun sistema articulado de intercambio destinado a suministrar servizos e ou coñecementos entre mulleres e homes dun contorno dado, cuxa medida é a hora de tempo. Segundo, continuar a desenvolver programas de inserción laboral dirixidos a mulleres en situación de violencia de xénero, coas entidades de iniciativa social, extender estes programas ás empresas e ás entidades locais de Galiza neste 2019. Terceiro, dar cumprimento e aplicar todas aquelas medidas incluídas no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero que afecten ao seu ámbito competencial. E cuarto e último, facultar ao alcalde ou concelleiro en que delegue a levar a bo fin estes acordos. Isto é todo. Voceiro de Betanzos en Común. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, evidentemente, leendo a moción, quen vai dicir que non, por favor? Evidentemente, son un montón de boas palabras, pero aquí hai un problema, e un problema de fondo, e é quen trae a moción a pleno. O Partido Popular, un Partido Popular que non esquezamos, está apoiado en goberno en Andalucía por un partido como é Vox, de ultradereita, misóxeno hasta as trancas, é así, e a parte de racista e outros moitos calificativos que lle podemos poñer. Un Partido Popular que no seu momento, cando foi no 2002 a Lei de Violencia de Xénero ao Parlamento, se quedou só votando en contra dela. Un Partido Popular cuxo portavoz soltaba florituras como que quería volver á Lei de Supostos do ano 85, que falaba, o sea, trataba directamente as mulleres como incubadoras. Ao final é así, porque quería facerlles ver que souberan o que tiñan dentro, como se as mulleres pensaran que tiñan gases e non que estaban preñadas. Porque realmente é clama ao ceo que para lavar a cara se traian este tipo de mocións a plenos, que entendo que esta moción estará indo a todos os plenos dos concellos de Galicia e de España e de por aí, cando despois ves declaracións do seu portavoz e que te quedas pampo. E xa sin ser do seu portavoz, te vas á prensa e na prensa imprimiron grande, pero non o vou enseñar, porque tampouco me gusta andar con máis espectáculo do que se está dando por traer esta moción aquí. Incentivos de la Xunta para atraer mujeres inmigrantes en edad fértil e revertir el crack de la natalidad. Esta é a política de xénero do Partido Popular. E que, con perdón, señores do Partido Popular e señoras, para nós non ten por donde sosterse isto. O sea, por moi bonitas que sean as palabras, nós non estamos aquí para lavarlle a cara ao PP, o PP fai o que fai, di o que di, e despois trae a pleno estas cousas, e non a vamos a apoiar, a pesar de que di cousas moi bonitas, evidentemente, pero as cousas non hai que decilas en papeles, sino cando se está nos gobernos e cando se está de cara á xente dando unha mensaxe, hai que dar unha mensaxe inclusiva, unha mensaxe aberta, unha mensaxe feminista, e non estar contra mobilizacións como a da que vai haber do 8M, non estar tratando as mulleres como meras incubadoras, non... É que me podo estender hasta o infinito só collendo a prensa dos últimos 6 meses, sin estenderse xa máis alá de 6 meses. Nada máis polo de agora. Voceiro nacionalista ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Vou empezar citando ao señor Casado, Antonte, día 24 de febreiro de 19. Es bueno que as mujeres sepan lo que llevan dentro, xa se fixo referencia a esa frase.
idiotizando tanto as mulleres para defender pois a postura retrógrada que ven defendendo últimamente con respecto ao aborto, non? Menos mal que el sí que sabe o que levan as mulleres dentro, menos mal que el sí que sabe o que hai que facer. Tanto será así que indigna este tipo de aspavientos que a propia Celia Villalobos, que viña sendo vicepresidenta, creo, do Congreso polo Partido Popular, hoxe mesmo lle dicía que non precisaba de ningún home que lle explicara o que era abortar, non? Efectivamente, vemos como a política da Xunta, xa quen falou antes de min se refería o día 18 deste mes, e que non fai tanto, non é do século pasado, non é do ministro da dictadura, dai 2 días, que efectivamente vamos a desenvolver unha lei de impulso demográfico para que as mulleres inmigrantes en idade fértil veñan a Galiza a reverter o debalo demográfico, que nada ten a ver cos servizos que recorta a Xunta, non ten a ver, pois non sabe moi ben co que iso sí, as mulleres inmigrantes que non estén en idade fértil que vayan quedando por aló. As mulleres como vasilla, como instrumento reproductor simplemente. Pero é que seguimos. O mesmo señor Casado, onte, día 25, en entrevista á Televisión Española, falaba dun home que exerce a violencia machista ou o feminicidio, e cito literal, como esa persona que non se está portando bien coas mulleres. O sea, a violencia machista é non portarse ben coas mulleres. O feminicidio é non portarse ben coas mulleres. Esta é palabra do seu presidente de partido nunha entrevista en Televisión Española. Non é nada que saquemos dunha chistera nin torturemos. Pero que ese señor estrenábase efectivamente o día 7 deste mes afirmando que si queremos financiar as pensiones debemos pensar máis en como tener máis niños e non como abortar. A muller como ucha das pensións para as xeracións que están por vir. Bueno, pois, efectivamente, se nos vamos ao repositorio histórico, temos a Castelao Bragaña, insigne militante do seu partido, as mulleres son como as leis, están para violalas, 6 apoloxías de 6 delitos distintos en unha frase tan simple, o señor Arias Cañete, comisario europeo, que decía que el regadío hay que usarlo como las mujeres, que si no, con mucho cuidado que pueden perder a uno, outra vez cosificación da muller e, en fin, tipo de símiles que poñen pánico. Ana Botella, la Cenicienta es un ejemplo para nuestra vida, por los valores que transmite, aguanta los malos tratos sin rechistar, buscando el consuelo en la figura de su madre. Política contra a violencia machista, sí señor. Ou o señor Gallardón, que era o progre do PP, menos mal, dicindo cousas como la libertad de la maternidad é o que hace a la mujer auténticamente mujer. Xa nos explicarán desde o PP que é unha muller que decide non ser nai. Quero dicir, con todo este panorama, e hai 50.000, porque do presidente fundador do seu partido teñen xa para un libro de historias de terror, con citas deste tipo, xa non vou outros aspectos da súa biografía, con isto traen este tipo de mocións. Para facer un lavado de cara, efectivamente, xa o dixo que me precede no uso da palabra, a este febreiro glorioso que están protagonizando en a ver quen di a burrada máis grande na súa competencia con Vox. Por ser, a ver quen é máis machista, non? Porque, en definitiva, é o que subxace e non subxace, se manifesta abertamente neste tipo de frases do seu presidente nos últimos 15 días, que nin sequera hai que buscalas, están todavía na prensa que vemos tomando café no bar, non? Entón, claro, isto non deixa de ser xogos florais cara 8 de marzo, cando é obvio que non acreditan no que están aquí dicindo e están as súas declaracións sin ningún tipo de mediatización ofrecidas directamente por boca do seu presidente. E a nosa pregunta é, se vostedes non creen isto, por que fan este teatro de traer este tipo de cuestións? E digo isto porque podemos entrar no debate de cifras sobre os recortes en políticas de igualdade na Xunta desde que Feijóo é presidente, podemos entrar en como se resisten a desenvolver plenamente a lei galega de igualdade que vai aínda a día de hoxe, sendo do ano 2007, por diante da legislación estatal na materia, ou podemos falar dos recortes nas políticas contra a violencia machista desde que Feijóo é presidente e demais, pero que o problema é outro. O problema é que vostedes traen isto porque queda moi ben traelo a tal día, que vostedes non creen estas cuestións e o seu presidente está aí, e se non, desautoricen agora ao señor Casado, e o problema é que, bueno, pois insisto, están botados ao monte en ver quen dio a machistada máis grande, competindo por non sei que
electorado. Entonces, pois, efectivamente, co Bloque Nacionalista Galego para este tipo de historias, pois non conten. Nós non imos avalar con o noso voto favorable este tipo de cuestións. Nos acordos que propoñen, insisto, hai cousas moi melloráveis, porque a lei galega de igualdade vai moi por diante do actual Pacto de Estado contra a violencia machista, no que a medidas concretas se refire, mas vostedes optan desde hai anos, desde que fixou o presidente, por non aplicar e desenvolver esta lei plenamente e demais. Entón, eu creo que o debate sobre o concreto é ocioso, porque vostedes tampouco traen esta moción para esta cuestión, e nós non imos... Quero dicir, non vamos votar en contra da moción por unha cuestión simple, que é que, bueno, aínda que son acordos laxos, boas palabras, que evitan entrar ao fondo e evitan comprometerse en determinadas cuestións, tampouco pon ningunha cita textual do señor Casado nos acordos que nos obriguen a votar en contra, pero son manifestamente melloráveis e temos un marco xurídico que vai ben máis alá do que nos propoñen. Entón, porque os acordos son moi melloráveis e porque non vamos a participar na súa cerimonia de xogos florais cara 8 de marzo, nós vamos a absternos nesta moción. E polo de agora máis nada. Voceiro de Betanzos Novo ten a palabra. Ben, a nós non nos importaba debatir as mocións conxuntamente, pero ao votalas ben se ve que os acordos son como se votaran dúas mocións totalmente opostas. Non, o Partido Popular nos achega aquí unha moción referente ao 8 de marzo, unha moción, ao noso ver, descafeinada, xa que non fai referencia ao 8 de marzo como que é, un día de reivindicación dos dereitos que se gañaron, houbo que loitalos toda a vida estos dereitos, non regalaron ningún, e aínda son tempos de loita feminista. Betanzos Novo tamén lle gustaría engadir que dende os partidos políticos tamén temos unha responsabilidade, que é a de aillar os partidos políticos con postulados non só machistas, sino homófobos, racistas, xenófobos e clasistas que van sempre da man. Se isto non se fai, os partidos acabarán sendo cómplices. E nada máis, dicirlle ao Partido Popular que, como mandaron esta moción aquí, que se atrevan a mandar ya tamén ao Partido Popular de Madrid, que en 24 horas lles aplican un 155. Nada máis e moitas grazas. Voceira socialista ten a palabra. O Partido Socialista aposta firmemente pola defensa dos dereitos, a liberdade e a seguridade das mulleres. E nas políticas de igualdade como instrumento para mellorar non só a vida destas mulleres, senón de toda a cidadanía. O Partido Socialista está comprometido co cambio social que impulsa o feminismo. Non poderá haber verdadeira transformación se non se conta de maneira especial coas mulleres, coa súa participación e contribución. Por iso, e coa igualdade como alicerce, abanderamos xunto ao movemento feminista todas as conquistas para as mulleres en España. O 8 de marzo marcou un antes e un despois no noso país. As mulleres, acompañadas de moitos homes, alzaron a súa voz contra o machismo, sen posibilidade de volta atrás. Contamos cun goberno feminista que, recollendo ese espírito do 8M, sitúa a igualdade como un asunto transversal na súa axenda. Un goberno que a defende, afianzando os avances logrados fronte a aqueles posicionamentos políticos que pretenden eliminalos. Non imos tolerar ningún só retroceso, os dereitos das mulleres non se negocian. As mulleres sofren discriminación en todos os ámbitos, pero é no laboral onde se producen unha das maiores desigualdades que viven as mulleres, pois sen independencia económica non hai liberdade. Para loitar contra a brecha salarial, a maior precariedade, así como contra a discriminación no acceso ao emprego e a promoción profesional, o Goberno impulsou unha proposición de lei de igualdade laboral que contribuirá a erradicalas. Na desigualdade entre sexos está a raíz da violencia de xénero, que no noso país acabou coa vida de 984 mulleres dende 2003, cando se comenzaron a contabilizar os asesinatos machistas. Para acabar con ela son necesarios instrumentos específicos, como a Lei de Violencia de Xénero, que foi pioneira en Europa. Tentar confundila coa doméstica é devolvela ao espacio privado, invisibilizando o seu carácter machista, en lugar de considerar a protección das mulleres e os seus fillos e fillas un asunto de toda a sociedade. A violencia de xénero é o principal problema do noso país. Por iso, a posta en marcha do Pacto contra a Violencia de Xénero foi unha prioridade.
As mulleres sofren outras violencias polo feito de ser mulleres, como a sexual, cuxa tipificación na normativa española está a revisar o Ministerio de Xusticia, co obxectivo de establecerse ningunha dúbida que se unha muller non di sí, todo o demais é non. A prostitución e a explotación sexual tamén son violencia machista, que cosifica e mercantiliza as mulleres. No noso país as cifras son terribles. O Goberno, de acordo ao posicionamento abolicionista do Partido Socialista, traballa nunha lei que loite contra elas, ofrecendo a esas mulleres a posibilidade dun futuro digno. As mulleres teñen que elixir a súa maternidade libremente. Por iso non permitiremos que se poña en risco o dereito a abortar. E por iso o Goberno devolveu a todas as mulleres o acceso á reproducción asistida independentemente da súa orientación sexual ou o seu estado civil. O Partido Socialista rexeita a xestación por sustitución, eufemismo de ventres de aluguer, porque socava os dereitos das mulleres, en especial das máis vulnerables, mercantilizando os seus corpos e as súas funcións reproductivas. O Goberno perseguirá as axencias que ofrecen cada ano a centos de familias españolas esta práctica, a propósito de que está prohibida no noso país. Camiñar cara á igualdade plena é unha responsabilidade que nos interpela individualmente como sociedade e que tamén obriga a todas as administracións dende a estatal a local. Unha das primeiras medidas adoptadas polo Goberno foi precisamente devolver as competencias en materia de igualdade aos concellos máis próximos á cidadanía. Coincidimos con outros grupos da oposición en que esta moción pretende ser un lavado de cara do Partido Popular ante as manifestacións e as accións dos últimos tempos. Non van a contar con nos para iso, pero como tampouco podemos votar en contra, a nosa postura vai ser a de abstención. Nada máis. Voceira do Partido Popular. Non vou engadir nada máis. Voceiro de Betanzos en Común. Antes dixémolo, o noso non é non ao que pon, dixen que o texto podo estar de acordo completamente e dende Betanzos en Común podemos estar de acordo coa grande maioría do texto, pero que nos negamos a apoiar algo que é un paripé traído aquí para lavar a cara dun partido que agora mesmo está incumplindo con todo o que di. E hai que facer exemplo deso. Nós votamos en contra do Partido Popular e da súa loita contra o feminismo, simplemente. Voceiro nacionalista. É un tanto curioso, non? Se traen a moción para dar un debate e se rehuye o debate. Evidentemente unha postura indefendível desde o punto e momento en que o seu presidente estatal di as cousas que di e os deixa en evidencia con este tipo de xogos florais. É obvio. Claro, pero tamén evitaron desdecir ao señor Casado con esta rastra de burradas que salieron en todos os xornais. E a quen cala outorga. Vostedes están de acordo co señor Casado cando di este tipo de historias. É dicir, cando di que un maltratador é unha persoa que non se porta ben cas mulleres. O sea, moer a paus a unha muller é só non portarse ben con ela según vostedes. Non. Mataron a muller porque non sei, porque a un machista lle pasa pola cabeza perpetrar tal aberración e non portarse ben con ela. Vostedes están de acordo con eso? Comparten esa opinión? Comparten esa opinión porque calan. E eu pedinlles que se posicionaran en contra dese tipo de cuestións que di o señor Casado, presidente do PP. E se non o fan, é que efectivamente están evidenciando que este tipo de moción atraen vostedes para facer un xogo floral, para propor cousas que, bueno, que sí, que están ben, que obviamente quen vai votar en contra de acordos como estes, ainda que sean curtos, coxos e teñamos un marco legal, insisto, en Galiza, que vai moi por diante dos acordos que nos están pedindo, por non entrar, insisto, en todos os fondos que retirou o Partido Popular, desde que o señor Feijóo preside a Xunta, para este tipo de políticas que vostedes ven aquí hoxe a facer un xogo. Porque, en definitiva, é isto. Ben, pois, mentre vostedes sigan dicindo que moer a paus a unha muller é non portarse ben con ela, obviamente non temos nada que acordar con vostedes. E máis nada. Voceiro de Betanzos Novo. Aquí nos estamos desexando ver o programa electoral do Partido Popular para Xerais e o programa electoral do Partido Popular para Betanzos, a ver se é o mismo, porque se é o mismo temos un problema aquí en Betanzos tamén. Nada máis e moitas grazas. Voceira socialista.
Ben, pois, señor secretario, que se someta á votación. Sométese a votación o punto sexto, moción do PP con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Votos a favor? En contra? Abstencións? O punto 6 queda aprobado co voto favorable do Partido Popular, o voto en contra de Betanzos en Común e a abstención do Grupo Socialista, de Betanzos Novo e do Grupo Nacionalista. Ten un minuto para a explicación de voto. Bueno, no vamos a entrar en algún tipo de comentario que he sido aquí en la segunda intervención, creemos que es exagerado, pero bueno, los partidos de izquierdas en general, que se vanaglorian de ser los partidos que defienden a las mujeres, que se tachan de feministas, etcétera, y que se apoyan entre ellos, y ponen al presidente del Partido Popular como ejemplo de todo lo contrario a lo que ustedes están predicando. A mí me gustaría que en los ejemplos que ponen ustedes, que Castelo Bragaña ya es un histórico en este foro de faltas de respeto a la mujer, también las hay en el BNG, pero a mí me gustaría que opinasen sobre las declaraciones del señor Pablo Iglesias, dirigente, presidente o secretario general, no sé, de Podemos, cuando dijo literalmente, la azotaría hasta que sangre. Soy un marxista convertido en psicópata. A la periodista Mariló Montero. Entonces, a nosotros, desde el Partido Popular, después de todo lo que se nos ha dicho aquí en este pleno, sobre el tema, sobre la moción que estamos tratando, también nos gustaría que los partidos de izquierdas, que probablemente en muchas cuestiones coincidan con el señor Pablo Iglesias, que es el regenerador de la política en los últimos tiempos, que ha hecho estas declaraciones y que se ha retractado en las mismas, que opinen sobre ellas. Nada más y muchas gracias. Por orden, voceiro nacionalista, un minuto, vamos a iniciar outro debate. Dixo vostede que decía él que era un psicópata. Na cita, non? No, no es una cita, o sea, Sí, sí. literalmente lo que ha dicho. Bueno, a ver, ese señor evidentemente digo que con ese tipo de frases, pero tamén o tío señor Casado. Ah, claro, pero entonces el malo es Casado, este no. No, ese tamén. Claro, no. O que pasa que como solo ponen el ejemplo de Casado e de Pablo Iglesias. Voceiro do Partido Popular, a vostede non lle interrumpiu nadie, non é un diálogo. Agora ten a palabra o voceiro nacionalista. Se o señor portavoz do PP o permite, o que eu saiba ese señor aquí, nin a súa formación veu defender ningún tipo de moción con este tema, debatíamos a moción do PP e eu, na miña intervención, me limitei a suliñar as contradicións das últimas declaracións do presidente do PP co texto da moción que nos presentan. Que a vostedes o lle levanto todo tipo de suspicacias, se ese señor di unha burrada dese calibre, califico con o mismo adxetivo. Que representa, claro. Eu falaba do señor Casado, se me permite, Favor. e falo dese señor con esas declaracións. Pues, se retratan un e outro con esas frases. Ningún problema en decirlo, ademais. E el partido. Bueno, non sei se o partido avalou ou non co seu silencio reprobou Mas sigue a quen. sigue aí. Señor voceiro do Partido Popular, ou cala ou vai ter que sair. Bueno, deja un ratito máis. Non, pois cale, que non está no uso da palabra. Se Rematou. o permite o señor Tomé, remato. Rematou voceiro. Remato. Digo, non sei se o seu partido avalou ou non. Eu pedinlles que vostedes se posicionaran fora do que di o señor Casado e que me dixeran se consideran ou non que forrar a paus a unha muller é non tratala ben. E non me contestaron. Mais nada. Voceiro de Betanzos non. Nos condenamos eso tamén. Con toda naturalidade e sencillamente condenamos e non intentamos defender esas palabras poñendo outro exemplo. Porque poñendo outro exemplo, aí xa están quedando en evidencia. Nos condenámoslo rotundamente. E non buscamos exemplo para justificar nada. E el tú más, e tú eres igual, e tú tal. Con toda naturalidade. Bueno, pois... perdón, voceiro de Betanzos en Común. Eu non teño que defender a Pablo Iglesias porque eu non son de Podemos, con todos os respetos. Nada. Non, agora pedín eu a palabra. Pois eu, como persoa de izquierdas, como decía vostede, que coincido en moitas cousas coa ideoloxía de Podemos, condeno absolutamente, igual que condeno as palabras de Pablo Casado destes últimos días, esas palabras do señor Pablo Iglesias, absolutamente, danme o mesmo noxo.
Se o partido avala esas palabras, o partido tamén. Entón, non se trata de ser de izquierdas ou de dereitas neste caso, pero que si se trata de que nos últimos 15 días ou un mes o secretario xeral ou presidente do Partido Popular a nivel estatal fixo unhas manifestacións non sei como calificar, pero moi fora de lugar, moi insultantes para as mulleres, dende o meu punto de vista, de muller de esquerdas. Hoxe, neste pleno, o Partido Popular trae unha moción que parece que as buscan, sinceramente. Pero eu condeno igual, na mesma medida, as palabras de Pablo Casado que esas palabras de Pablo Iglesias. Igual. E se fora un dirixente do Partido Socialista, igual. Daríame o mesmo noxo. O mesmo. Y termino ya, y no hablo más en todo el pleno. Dice que las condena, pero totalmente. Yo digo, si el presidente del Partido Popular en los últimos 15 días dijo algo más grave de lo que he relatado yo, dijo algo que se acerque mínimamente a la gravedad que tienen estas palabras. Y esto, como fue hace 2 años, ya caducó. Ese es el tema, e foi Pablo Iglesias. As dúas cousas gravísimas, gravísimas e insultantes para as mulleres, nos dous casos. Señor secretario, punto seguinte.